Trátase dunha das principais vías de entrada ao casco urbano de Noia, posto que a travesía do Obre dá acceso á maior parte das praias da zona e conecta coa veciña localidade de Porto do Son. Para incrementar a seguridade de condutores e peóns e garantir a accesibilidade en toda a zona, construirase unha nova beirarrúa na marxe dereita. Está neste momento tamén en licitación a obra de acondicionamento das beirarrúas na marxe dereita da travesía do Obre. É un investimento tamén en torno aos 90-100.000 euros que vai a supoñer a mellora da canalización, a mellora da beirarrúa, a construción dunha nova beirarrúa de tal xeito que se melloren as condicións de accesibilidade, se mellore tamén as condicións de tránsito de vehículos e de persoas nesa travesía. Esta obra virá complementar outras actuacións previstas na parroquia que dan resposta ás demandas dos veciños da zona. Con outras actuacións que se van a desenvolver na parroquia do Obre, pois van a dar resposta tamén a unha serie de demandas que se viñan plantexando dende esta parroquia, que vai a supoñer tamén unha serie de melloras no entorno do local social do Obre, unhas melloras en determinados camiños interiores de esa parroquia e esta actuación das beirarrúas na travesía da estrada comarcal que une Noia con Porto do Son.